Había unha vez, hai moito tempo, nunha terra chamada India, vivía un príncipe novo chamado Siddhartha Gautama. Tiña todo o que unha persoa podería desexar, un gran palacio, fermosos xardíns, e toda a deliciosa comida vegetariana e as mellores roupas. O seu pai, o rei, asegurouse de que Siddhartha nunca vira nada triste ou desagradable, esperando que sempre fose feliz dentro dos muros do palacio. Pero mesmo con todo este luxo, un extraño sentimento creceu no corazón de Siddhartha. Sentía que algo faltaba, unha verdade máis profunda que non podía comprender. O ouro e as xoias, a música e o baile, sentíanse como un fermoso soño que non era de todo real. Un día, curioso polo mundo exterior, Siddhartha deixou en segredo os terreos do palacio. Viu un home vello, logo unha persoa enferma, e finalmente, un corpo morto sendo levado. Estas visións fixeron que comprendese que todos se enfrontan á vellez, á enfermidade e á morte. Tamén viu un home santo, chamado Asceta, que vivía con moi pouco, buscando a paz. Isto fixo que Siddhartha se decatara de que a súa vida cómoda era só unha pequena parte do mundo. Decidiu que non podía conformarse cunha vida onde o sufrimento estaba oculto. Siddhartha tomou unha decisión difícil, deixou a súa vida real, a súa familia e o seu futuro como rei. Quería atopar un xeito de acabar co sufrimento para todos, unha felicidade verdadeira e duradeira que non fose só un momento fugaz. Converteuse nun asceta errante, buscando respostas. Durante moitos anos, Siddhartha levou unha vida moi estrita, comendo case nada e meditando durante longas horas. Cría que se facía sufrir ao seu corpo, a súa mente aclararíase e atoparía a verdade. Adelgazou moito e debilitouse, case perdendo a vida, pero nin sequera este camiño extremo lle trouxo a paz que buscaba. Deuse conta de que tanto o gran luxo como a gran dificultade non eran a resposta. Aínda buscaba o que realmente merecía, unha comprensión completa, non só outra forma de loita. Un día, unha amable moza da aldea chamada Suyata viuno con aspecto débil e ofreceulle un cunca de papa de arroz. Esta comida sinxela e nutritiva devolveulle a forza. Deuse conta de que o camiño do medio, nin demasiado pouco era probablemente o camiño. Atopou unha árbore grande e frondosa, agora coñecida como árbore Bodhi, e sentou debaixo dela. Siddhartha fixo unha forte promesa a si mesmo, non se movería ata que atopase a verdade última, pasase o que pasase. Estaba decidido a non conformarse con nada menos que a iluminación completa. Mentres meditaba profundamente, moitas visións asustadizas e pensamentos tentadores intentaron distraelo. Estes eran como as dúbidas e medos internos que intentan afastarnos dos nosos obxectivos. Pero Siddhartha permaneceu inmóvil, tranquilo e concentrado na súa paz interior. A través desta concentración inquebrantable, viu a través de todas as ilusións e comprendeu a verdadeira natureza da vida e do sufrimento. Enfrontouse aos seus maiores desafíos e saiu vitorioso. Nese momento, logrou a iluminación, converténdose no Buda, que significa, o experto. Topara o que realmente merecía, unha paz e sabedoría profundas que o transformaron por completo. Buda pasou entón o resto da súa vida ensinando a outros como atopar o seu propio camiño cara á liberdade e á alegría. A súa viaxe ensínanos unha poderosa lección. Nunca te conformes co que simplemente parece bo por fora se o teu corazón se sente baleiro por dentro. Nunca te conformes con menos do teu verdadeiro potencial, ou con respostas que non satisfagan verdadeiramente as túas preguntas máis profundas. Busca sempre unha vida que te satisfaga de verdade. Comprende o que realmente mereces non só comodidades ou posesións, senón paz interior, propósito e felicidade xenuína. Tes o poder dentro de ti para loitar por esa verdade superior, tal como o fixo Siddhartha. Se a increíble viaxe do príncipe Siddhartha te inspirou a buscar máis, subscríbete a Galician Epo para máis historias lendarias. Dalle, gústame, se aplicarás esta lección hoxe, e comenta que famosa historia deberíamos compartir a próxima vez.